O delegado territorial da Xunta na Coruña visitou as instalacións do Club Taekwondo Suesport en Boiro, unha das entidades beneficiarias da orde de axudas impulsada pola Xunta para que os clubs ou federacións poidan adquirir novos equipamentos deportivos. Estamos intentando axudalo dentro das nosas posibilidades, tanto para mellorar o seu equipamento, como tamén para axudarles pois neses gastos de funcionamento imprescindibles tanto para poder facer a súa actividade como tamén despois tamén para desplazarse e poder participar neses campeonatos, nesas probas deportivas nas que despois todos nos sentimos pois moi implicados ou sentimos moi orgullosos pois das súas vitorias. Ademais do SU, outros dous clubs da comarca beneficiaránse destas axudas. Son o Natural Sport de Ribeira e o Club Kempo Barbanza. Nesta comarca son tres os clubes que están a percibir pois axudas para o seu equipamento da Xunta de Galicia e en breve pois esperamos poder pois trasladarlle a boa nova de que tamén contarán pois unha axuda para os seus gastos. La verdad es que los tres clubs que hay en el Barbanza a nivel gallego son muy potentes, ¿vale? Y bueno, toda ayuda es poca, ¿vale? Toda la ayuda que tengamos. Nosotros tenemos ahora deportistas a nivel mundial. Tenemos a Desiree Rivadulla que se va al Campeonato de Europa y a Alma Pérez que se va al Campeonato del Mundo. Y bueno, pues toda la ayuda que podamos brindarle a estos deportistas, bienvenida sea. En toda Galicia o importe total das axudas supera os 700.000 euros, que beneficiarán a 73 clubs e 24 federacións.